Bueno, aquí no século XVIII se comeza a construir unha igrexa primitiva, ¿no? Esta igrexa de Darbo que é moi valiosa. É un dos poucos exemplos que hai en Galicia de arquitectura de influencia americana, de influencia colonial, en concreto mexicana. E sabes por que había esa influencia? Porque as obras, por eso as paga un señor, un tal Sabase Domingo, que vivía en México. Que foi un emigrante que era de Darbo, se trasladou a México e deu cartos para vestir a imaxe da Nosa Señora de Darbo, da patrona, non? Pero como os cartos sobraban, decidiron os créditos construir unha nova igrexa. E esta igrexa que temos aquí, que é barroca, porque ten moita decoración, aparece aí a imaxe da Nosa Señora de Darbo, vedes? Aí encima, ten unha serie de pináculos retorcidos, bueno, isto é un exemplo moi curioso, non? Porque indica que esta parroquia era moi rica no século XVIII. A igrexa de 1733. Os curas aquí sacaban moitos cartos. Recadaban cartos de quen? Dos campesiños. Por aí detrás hai un hórreo bastante grande que pertencía ao señor cura. E o señor cura, que non era párroco, ollo, recibía os cartos, bueno, os cartos, unha parte da colleita dos campesiños. Bastante importante. Ben, hai unha fonte detrás, non? Unha fonte monumental moi valiosa, tamén do século XVIII, non?